Benvidos. O sector gandeiro centra a nosa atención no inicio do programa de hoxe, no que falaremoslles das repercusións económicas do cobro de taxas pola desinfección medio rural. Hai outros asuntos, algún relacionado tamén co campo, que vemos de seguido no sumario. Gandeiros da provincia reciben asesoramento individual para a xestión dos residuos que xeneran as súas explotacións. Asistiremos a un curso de perfeccionamento das técnicas de condución segura os alumnos profesionais do Parque Móvil Provincial. O presidente do Colexio Oficial de Médicos de Lugo dá resposta ás preguntas que lle plantexan varios veciños da provincia. En Chantada visitamos a empresa Aveiga, onde se elabora un pan singular premiado a nivel internacional. Fixemos un treito do camiño francés cun grupo de vilalveses que participou esta semana no programa Kilómetro Cero a Compostela. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo inicia a tempada de inverno cunha oferta de 15 cursos dirixidos ao público en xeral. O Pleno da Deputación de Lugo acordou exixir á Consellería de Medio Rural a supresión da taxa que quere impoñer os transportistas de gando pola prestación do servizo de limpeza e desinfección dos seus vehículos, que ata de agora era gratuito. Cada vez que un tratante realiza unha viaxe para transportar gando, ten a obriga de levar a desinfectar o seu vehículo. A operación repítese alo menos nunha dúcia de ocasións ao mes por tratante, nas estacións citas a carón dos recintos feirais. A aplicación de taxas pola prestación deste servizo é rexeitada por transportistas e gandeiros, sobre cuyas explotacións recaerá unha nova carga económica. Se lle poñemos un gravamen de sobre 12 euros a cada animal, é bastante. Se os transportes son colectivos, saldrá un pouco menos, pero hai moita xente que, por exemplo, aquí ven á feira e trae o gando no seu propio remolque, co cual trae un becerro ou dous, e eso supón moito. Cada viaxe, se agora, por exemplo, desinfestamos agora, cargamos o descargar, para facer outro viaxe hai que volvelo a desinfestar. Eu indo unha cousa normal, por faría unhas 10 veces ao mes. A medida adoptada pola Consellería de Medio Rural podería afectar negativamente a celebración de feiras de gando como as de Becerreá, nas que se venden unha media de 200 becerros. Creemos que esta decisión, que se suma a outras tomadas pola Xunta de Galicia con respecto ao sector agrogandeiro, no caso de Becerrea pode levar a que a actividade económica que se desarrolla os días 3 e 19 nas feiras e mercados deste concello se vaya reducindo e incluso leve a súa eliminación. A preocupación pola repercusión no sector gandeiro súmase ao malestar polo xeito en que se está a proceder por parte da Administración autonómica. Nosotros, primeiro, a sorpresa e a indignación porque se fai con premeditación, con alevosía, con nocturnidade, sin avisar e notificar nin ao Ayuntamiento que está poñendo os terrenos, está poñendo a auga e o saneamiento para os residuos que salen, sin que nosotros se nos comuniquen e sepamos nada, o mismo cos gandeiros que se van a enterar no momento que cheguen aquí. Sí, menos de 4 toneladas, 11,87, máis de 4, 15,19. As novas tarifas comezarán a aplicarse a partir do vindeiro luns, en día 1 de febreiro. O cobro realizarase nas máquinas recén instaladas nas estacións de limpeza e desinfección do gando. Formar e asesorar persoalmente os gandeiros para reducir o impacto medioambiental dos residuos que se xeneran nas explotacións é o obxectivo dunha iniciativa que a Deputación de Lugo está a desenvolver dentro do programa europeo Lugo 2. Nas explotacións de alta montaña, o plástico que se utiliza para o ensilado é o residuo que ocasiona maiores problemas aos gandeiros. Os plásticos, cada explotación ven generando, pois, eu non sei, 500 ou 600 kilos de plásticos. E, claro, temos que ir almacenando neles e despois temos moitos problemas con eles porque esos queimas non podes queimalos, os da basura non nos dan recollido porque cargamos nosotros o camión se os vamos a tirar no cubo da basura. Enterralos tampouco non nos parece ben. E este é un problema que temos xa desde hai anos. A pesares de ter máis de 100 reses nunha granxa como a deste gandeiro de Vilarchao en Afonsagrada, a acumulación de bosta ten menos inconvenientes. Os orgánicos temos menos problemas porque generase menos, porque o ganado parte do ano está casi sempre fora e entonces generase moito menos que se genera co tema do plástico. Como medida de apoio á xestión de residuos, a Deputación de Lugo investirá 200.000 euros dentro do programa Lugo 2 en cursos de formación e asesoramento persoal aos gandeiros da provincia.
hai que seguir día tras día apoiando o campo e orientando a que todas as administracións traballen polo campo en grandes temas como é o tema da granxa de recría que vai levar adiante a Diputación no Concello de Castro de Rei e nestes pequenos temas tamén, porque a gandería sí pode ir da mau do medio ambiente, sí pode ir da mau da protección do medio ambiente e, sobre todo, que a xente que vive nas explotacións gandeiras é o verdadeiro guardián do medio ambiente. Os cursos que comenzaron esta semana en Cervantes e Vilalba continuarán en Folgoso do Courel e a Fonsagrada. A actividade formativa inclúe o asesoramiento individual porta a porta. Nosotros necesitamos tamén máis información de todo tipo e máis medios para poder ter isto un pouco limpio. O obxectivo da institución provincial é que os gandeiros reduzcan costes mediante a mellora da xestión de residuos. Os conductores do Parque Móvil Provincial amosaron as súas habilidades ao volante en situacións de risco. Foi durante un curso de condución segura no circuito da Pastoriza. Un dato, a metade da siniestralidade laboral prodúcese precisamente nas estradas. Con antelación ante un frenado de emerxencia é grave para evitar situacións como a esta. No momento no que se detecta obstáculo, débese levantar o pé do acelerador de inmediato e pisar simultaneamente o freno e o embrague. Se non pisáramos o embrague con un coche moderno con ABS, o que acontecería sería que o motor estaría empuxando encima da caixa de cambios, entón estaríase alargando inútilmente a frenada. Unha das maneiras máis comuns da pérdida do control do vehículo é cando este xira máis do esperado, provocando o que comúnmente coñecemos como derrape. Ou a mellor maneira de recuperar unha subviraxe é cargar peso na parte dianteira do coche para que as rodas volvan a recuperar a adherencia, péguense ben ao asfalto e consiga ter unha direccionabilidade correcta. Por exemplo, algo así. Chegando a curva, agora o coche se entra acelerando demais vai marchar de frente e soltando e frenando consigo que o coche volva a trayectoria. O subviraxe, o tempo de reacción ou o correcto manexo do volante son algunhas das técnicas de condución que se impartiron no curso para profesionais do Parque Móvil da Deputación. Antes da posta en práctica do vehículo na pista, tratáronse conceptos básicos a ter en conta para correxir malos hábitos ao volante. Desde que sales da academia non volves a coller un coche con un monitor ao lado, entonces, pois, claro, cometes moitos errores que agora hai que os corrixen. Algo que me llamó mucho la atención es, por ejemplo, lo que enseñan y recalcan en la autoescuela, que es anticiparse, mirar a lo lejos y a lo ancho, que es algo que poco a poco se va olvidando. O 50% da siniestralidade laboral prodúcese nas estradas. Por iso, os profesionais recomendan facer a menudo cursos de reciclaxe e manter os tempos de descanso correctamente para evitar a fatiga ou outros factores de risco na conducción. A Asociación Española contra o Cancro conta cunha nova xunta local na provincia de Lugo. O Concello de Guitiriz sumouse con medio cento de socios á rede de agrupacións que traballan desde o eido municipal para vencer esta enfermidade que en Galicia ten unha alta incidencia. A Asociación Española contra o Cancro naceu a finais de ano, con 50 socios que apoiaron a iniciativa do Concello. A alcaldesa Regina Polín é a presidenta desta agrupación que surde coa idea de ser unha entidade viva. Sabemos que a asociación ten, por encima de todo, o obxectivo é conseguir medios económicos, vamos loitar por eso, pero desde Guitiriz tamén traballaremos para facer prevención, para inculcar hábitos, o que dixen antes, hábitos saudables en todos os ámbitos. Manter hábitos de vida saudable é fundamental na prevención do cancro. Entre as principais recomendacións figuran aumentar o consumo de froitas, verduras e hortalizas e a práctica de exercicio físico. Fruta e pan integral, cando non existía pan integral por aquí en todos os lados, se comía pan integral, que era o de salvado. Voy a natación e, bueno, andar tamén me mandan andar, pero non ando mucho. Pero, bueno, voy a ir ao gimnasio e esas cosas así. A Asociación Española contra o Cancro organiza campañas anuais para informar a poboación sobre a incidencia das distintas modalidades desta enfermidade e o xeito de combatila. Aquí, concretamente en Galicia, y sobre todo en las zonas más rurales, pues sí que tiene una incidencia alta por las razones que he dicho. Una, por el tipo de alimentación. Dos, por el sedentarismo. Tres, porque muchas veces no saben o no captan bien los síntomas que pueden tener y que sí pueden ser predictivos para hacer un diagnóstico precoz. Eu animaría a xente a que non se quede na casa, a que non esconda o problema,
Isto sin peito a día de hoxe. Sempre foi moi positiva. Eso considero que me axudou muchísimo. 5 asociacións científicas e 2 de doentes manteñen unha alianza para a prevención do cancro de colon, modalidade que centrou a campaña informativa da Asociación Española contra o Cancro durante o 2009. Segundo os datos que manexa a entidade, cun diagnóstico precoz evitaríanse 3.600 mortes ao ano.